Incorporamos un recurso do repositorio de contidos educativos Creagal a un curso na nosa aula virtual Moodle. Primeiro seleccionamos o recurso. A primeira forma para incorporar un recurso á nosa aula é o formato SCORM, que podedes descargar dende esta ligazón. O formato SCORM permite guardar as puntuacións de moitas das actividades interactivas nativas de Excel Learning. Abro o cartafol de descargas. No meu curso da aula virtual activo o modo edición. A forma máis sinxela para incorporar un SCORM á nosa aula virtual simplemente é pinchar o recurso e levalo ao tema ao que nos queiramos. Dentro das opcións dispoñibles, seleccionaremos a derradeira, engade un paquete SCORM. Unha vez subido o recurso, o alumnado accederá a él simplemente premendo e no botón Introducir. Coa nosa conta de profesores poderemos facer cambios nos axustes da actividade. Cambios como modificar o nome ou a apariencia. A visualización en nova xanela pode ser moi interesante. Tamén se poden modificar outras cuestións na cualificación ou xestión de intentos. A configuración estándar é ideal, polo que non é preciso facer cambios. Outra forma para incorporar o recurso Creagal á nosa aula virtual é empregar o formato web. Este formato é máis agradable visualmente, pero non garda a puntuación de ningunha actividade. Descargamos o formato web dende o botón Descargar. Descarga un único ficheiro en formato .zip. Na aula virtual activamos edición. No tema que queiramos engadimos unha actividade tipo ficheiro. Nomeamos o ficheiro e arrastramos o ficheiro web que acabamos de descargar. Como é un ficheiro .zip, podemos descomprimilo. Pinchamos en Descomprimir. Unha vez feito, buscaremos o arquivo index.html, que asignaremos como ficheiro principal. Guardamos e o alumnado visualizará así o contido. Do mesmo xeito que no caso anterior, sen apariencia seleccionamos xanela emerxente, o alumnado poderá visualizar o contido da forma máis axeitada posible.